O Parque da Amizade responde á vontade dos dous concellos de trazar unha axenda estratégica común, de crear un verdadeiro espazo público europeo e de consolidado a través dunha unión peonil e ciclable. O importante, aínda que pareza contradictoria, o importante de aquí e do día de hoxe non é a ponte. O importante non é a ponte, o verdadeiramente importante é o espazo. Hoxe non estamos aquí reunidos para construir unha ponte, sino que a ponte é o medio para conseguir verdadeiramente o obxectivo que é ese parque transfronteirizo. Outra cuestión vinculada tamén moi importante é o trazado. A maneira máis directa de unir dos puntos é unha liña recta. Sin embargo, unha liña recta, e máis cando estamos hablando de longitudes importantes, como aquí que estamos hablando de unha distancia del orden de 300 metros, é unha sensación excesivamente directa e excesivamente de conexión entre dos puntos. Aquí o objetivo é máis marcar ese lugar e crear un paseo. Que el puente sea en sí mismo un paseo, que el puente forme parte del parque, el puente sea el parque. Y es fundamental que ese encuentro con los dos márgenes sea de forma natural, respetando los entornos que ya existen, que están además muy, muy consolidados y con un uso y con una utilización muy, muy dinámica y que creemos que debe potenciarse más. Es muy difícil ganar un concurso, dificilísimo. Cuando he estado viendo las imágenes del concurso, digo, ¡jo, qué suerte hemos tenido!, ¿no? ¡Qué suerte, de verdad! Y lo digo de corazón, es decir, me siento, y nos sentimos, súper afortunados de estar aquí y este es uno de los grandes proyectos de nuestra vida. Queremos xerar un espacio común, un parque único, un parque continuo que xusto está enclavado nunha bella fronteira. Este é, sen dúbida, un proxecto de fondísima raíz europeísta que se asenta nos piares da paz, porque non todas as fronteiras son de paz e o vemos aínda agora na convivencia, no irmanamento entre povos, no respeto, pero tamén nunha ambiciosa visión de futuro. Para iso, queremos ofertar ao visitante un lugar que vai ser único na Europa, onde dous países comparten un territorio común para o lecer, para a cultura, para a arte, como está sendo xa este parque no Simposio Internacional de Escultura. Este é o grande reto do Parque da Amizade, ser un territorio continuo con dúas beiras. Un gran espazo público transfronteirizo que consolide o noso continuum de veciñanza. Estamos perante um espaço agregador e uma verdadeira mobilidade sustentável, acessível para todos. Com a estação de comboios de Vila Nova de Cerveira, a escassos metros da entrada do parque, é fácil conectar o Alto Minho português e o Baixo Minho galego ao Porto, Vigo, Lisboa, Madrid, Portugal, Espanha, enfim, à Europa. A partir do Parque da Amizade, é ainda possível percorrer um anel verde transfronteiriço com mais de 400 quilómetros de vias naturais existentes nas duas margens, percorrendo a pé ou a desfrutar do mais recente projeto de partilhas de bicicletas elétricas entre as três eurocidades do Rio Minho, que dentro de dias será mais uma realidade. Parque da Amizade, porque ostenta o slogan da atratividade turística de dois países, um território. Com elementos diferenciadores inesgotáveis e complementares, este parque comum agrega uma vasta riqueza histórica, patrimonial, desportiva, de lazer e também gastronómica. O que será a sexta ponte internacional sobre o Miño vai posibilitar ademais a creación dun grande parque que será unha nova zona que potenciará o río e as súas localidades limítrofes. Como ben sabedes, o Goberno acolle con máximo interés este proxecto e estou convencida que traballaremos en conxunto para que sexa unha realidad no menor tempo posible. Eu creo que o traballo máis difícil xa está feito, que é diseñalo, pensalo, impulsalo. Agora, lóxicamente, toca a responsabilidade de poder financiarlo, de poder construirlo, de que sexa unha realidade. Como saben, a Xunta de Galicia, os proxectos
enviados dentro de do acollimento dos fondos Next Generation ao Goberno de España están varios proxectos transfronterizos, 30 millóns de euros. Sen dúbida, este é o principal. Que sepades que podedes contar, por suposto, coa Xunta de Galicia dende agora ata o final, ata que isto sexe unha realidade que todos poidamos disfrutar. É um projeto certamente muito importante para a Vila Nova de Cerveira, não vale a pena dizê-lo. É um projeto muito importante para a região norte, estou aqui a afirmá-lo e a manifestar a minha convicção. Quando as coisas acontecem naturalmente, como aqui estão a acontecer, é porque estão muito maduras, estão muito bem conseguidas, e estou certo que ainda há muito por fazer, mas vamos, com toda esta naturalidade, vamos conseguir levar este projeto até ao fim. Hoje, eu diria que a Europa se realiza aqui. Hoje, aqui, a Europa é um dos melhores exemplos da importância de sermos cidadãos europeus. Portanto, hoje temos aqui a Europa a realizar-se. Para o governo português, a cooperação é prioritária, a cooperação é absolutamente fundamental. Esta ministra costuma cumprir a palavra. E quero dizer-vos que para o governo, este projeto, para o governo de Portugal, é um projeto prioritário, é um projeto magnífico. Quero também dizer-vos que todos os projetos que fortalecem a ligação entre Portugal e a Galiza são absolutamente prioritários, inclusivamente a ligação ferroviária de alta velocidade de Lisboa-Porto Vico. Juntos somos muito mais fortes, juntos podemos não ir tão depressa, mas vamos mais longe. Porque seguramente que este proxecto non sexa un proxecto, senón que vaya a ser unha realidade, sen dúbida, ten que ver moito co empuxe das mulleres, que estamos convencidas que coidar as persoas ten que ser o centro de acción política. E hai moitas comarcas na provincia de Pontevedra que teñen unha trayectoria histórica común, pero ninguna como o Baixo Miño, como este Miño que une a Ribeira do sur de Galicia e do norte de Portugal. E logo nun emplazamento que certamente é dos máis fermosos do mundo. É así, que veñan aquí, que o desfruten, que vexan que valores hai aquí, medioambientais, culturais, unha lingua que tamén nos une, que nos fai falar no mesmo idioma, cunha historia, cunha economía moi potente, pola que temos que seguir a traballar, porque eso se chama construir futuro.